Guillard Noble, polígono industrial. Guillard Noble, polígono industrial. Fuera de Guillard, polígono industrial. Fuera de Guillard, os contenedores. Fuera de Guillard, os ¡Caña, caña, caña!
Nada, quedamos por concluida a manifestación. O obxectivo está cumprido, que era sair en manifestación, non únicamente o que se ven feito até agora, que é moi importante seguir coas concentracións diarias aquí, pero tamén era necesario que se visualizara máis o problema en Teis e na cidade. Non? Entón, o obxectivo da manifestación de hoxe está cumprido. Non acompañou moito tempo, nin tampouco a actualidade informativa está máis centrada en outras cousas. En todo caso, mañán en algún medio algo vai sair. Entón, isto pero de hoxe... Bueno, nos convocamos a todos os medios. Logo, se veñen ou non, nos non os podemos traer polo pescozo. Se lle enviou esta convocatoria en dúas ocasións. Hoxe, pola mañá, para lembrarles que hoxe había, e o pasado sábado, entón enterados estaban. Que viñeran ou non, eles saberán. En todo caso, eu agardo que mañá saia en algún medio porque nos van a chamar. Entón isto non acaba hoxe. O martes que ven vamos a ir novamente, ás 7 da tarde. Agardemos que o tempo nos acompañe máis e que sexamos máis veciños e veciñas. É importante que divulguemos isto entre máis veciños, que insistamos, o martes que ven, que 24, ás 7 da tarde hai que estar ali. E no Facebook. No Facebook, en calquera medio, cero, boca a boca, que se intente divulgar o máximo posible. Nos volveremos a facer cartéis, si é posible sair coa megafonía, pero é moi importante boca a boca. Hoxe somos, reitero, non somos poucos, é un número importante tendo en conta o tempo e ben, tamén que ás veces é difícil movilizar os veciños e as veciñas. En todo caso, o importante é que hoxe estamos aquí, que saímos en manifestación, iso é importante, agora toca continuar. Entón, o martes que ven temos que estar aquí novamente, porque aquí o que estamos falando é, e o decíamos nas consignas, a situación irregular e ilegal destas almacéns de contedores e o paso dos camións. Entón, neso temos que seguir insistindo. E oxalá, o vindeiro martes, 24, ás 7 da tarde aquí, sexamos moitos máis. Grazas a todos pola vosa asistencia e ata o vindeiro martes.